Neste espacio tan pequeno hai moi poquiñas persoas. Aquí todas son veciñas e todas elas son boas. Dende a ventá da casa vemos toda natureza, non como na cidade que só teñen carreteras. Tamén teñen moito ruido, estes solos da cidade, que sempre van ao rural a buscar tranquilidade. Na nosa vida tranquila temos moitos animales e alimentos da horta que sonche moi saudables. Todos esos alimentos queren nesta cidade, por iso cando ven rouban fruto desfrutales. Tamén o aire é distinto, téñeno contaminado, o noso é moito máis limpo, isto queda demostrado. E con isto terminamos dicindo que no rural defendemos o galego como a lingua natural. Esta regueifa xa acaba, aquí chega o